Ola, son Marcos Blanco, alcalde de Ribadavia e candidato á alcaldía de Ribadavia polo Partido Socialista. Nos derradeiros 8 anos, Ribadavia avanzou considerablemente. E avanzou naqueles proxectos que tiñamos pendentes de fai máis de 30 anos e que o Partido Popular esqueceu de forma considerable. O primeiro e o máis importante, o noso parque empresarial de Ribadavia. O Parque de San Cristovo sufriu un cambio fundamental. Enchivo hoxe de empresas, cando antes era un solar baleiro, onde hoxe se están a ofrecer máis de 100 postos de traballo a todos os veciños e veciñas do noso concello. Tamén sabedes que hubo un importante traballo na recuperación do termalismo no noso concello. Hoxe, Presigueiro xa está dentro do circuito termal de Galicia e plantexamos unha aldea termal en Presigueiro que está a funcionar na súa primeira fase e que nesta segunda e terceira fase que queda por facer se poñerá en valor as augas termais, o que se leva feito e se fará un complexo turístico moi interesante. Como todos sabedes, veciños e veciñas de Ribadavia, tamén houbo unha mellora fundamental nas rúas do casco histórico e nas vivendas do casco histórico. Levamos 10 anos recuperando o noso patrimonio, poñendo en valor. A primeira e máis importante en esta época de crisis é seguir con esa política de creación de novas empresas para Ribadavia, para ser máis competitivos e para que os nosos veciños e as nosas veciñas, sobre todo a xente máis xoven, teña un lugar onde traballar. Seguiremos tamén co plan termal que Ribadavia levou a cabo durante estes últimos 4 anos, que é potenciar un dos recursos máis importantes que temos para que Ribadavia se sitúe dentro do panorama termal de España. Seguiremos traballando tamén nos asuntos sociais. Queremos unha nova residencia de anciás que supere e mellore a que hoxe temos, que nos está caduca e con problemas estruturais. Non somente atención ás persoas maiores, senón tamén a xente xoven e tamén, como non, os cativos. Cativos que teñen que ter unha serie de servicios fundamentais para que os seus pais e as súas nais poidan compaxinar a vida laboral e familiar. Un novo centro de saúde para Ribadavia, do cual o Concello xa comprou os terreos, están a disposición da Xunta, e temos no Concello de Ribadavia hoxe xa un proxecto de máis de 3 millóns de euros cun novo centro de saúde, pero que queremos afectar, sobre todo, a todas as parroquias do noso Concello. Non olvidarnos, como así non o fixemos con Francelos, como hoxe podedes ver neste parque, que era unha demanda social que levaba 30 anos pedíndose por os veciños e hoxe é unha realidade. En San Cristovo, co seu parque empresarial e a creación de diferentes camiños, rúas, abastecementos. San Paio, coas melloras que se produciron nos alumeados públicos, nas aceras, nos saneamentos. A zona de Santo André, a Quinza, Chabolas, Ventosela, todas elas teñen o dereito de ser traballadas e non esquecidas como facía o Partido Popular, que único e exclusivamente se preocupaba dos seus